Eu son Javier e son xunto con outros dous socios os que formamos a Sasa Vicente de Niveiro. Aquí a día normal nos empezamos ás 5 da mañán, onde cada un ten unha tarea para facer. Hai uns que ordeñan, outros que fan alimentación e outros que fan as camas de vaca. Toda a leite e toda a produción é toda destinada a leite única. A gran diferencia, a ver, unha que os forrajes son todos producidos na explotación e ademais añadimoslle a semilla de liño que desa forma as vacas están facendo a leite natural con omega 3. Debería ser unha garantía para o consumidor, porque aquí toda a leite que é de Únicla é toda galega 100%. Sinto-me orgulloso de traballar en leite Únicla porque é unha leite de moi boa calidad. Aí a diferencia que hai esta leite que as outras porque ten un sabor como a leite que tiñan antiguamente a leite das vacas que salían ao pasto en primavera.